O traballo de Helena de Medeiros mostra que é unha enorme profesional da pintura, das artes plásticas, non só pintura, senón tamén fotografía e escultura. E aparte de unha gran técnica pictórica, temos unha sensibilidade por aquilo que a ela lle preocupa, neste caso é o mundo da danza. I thought that you cared about me, but now I see you said you loved me. I disagree. Yesterday is not today. Profesionalmente vive de deseñar vestiarios para ballet contemporáneo e na súa obra recolle as súas preocupacións, o que pasa que as leva a un ámbito bastante máis expresivo e persoal que cando traballa cos coreógrafos. I was that before I was me. I'm pulsing lonely in my field of grey. Digital bearings program my day. Unfold my mirror, see on through. Discuss it all in terms of you. Bleeding hands reveal my love. I'm seeking all the meaning. Helena de Medeiros é unha artista que ten traballado en diversos países, Inglaterra, Alemania, Bélxica, China. E cando ela escolle Ourense, en concreto cando demostramos o espacio do Centro Cultural da Diputación, ela foi a primeira que quiso vir aquí. Ela considera que Ourense, como provincia galega, é unha prolongación do interior de Portugal, e entón, en certa maneira, que combina un sentirse na casa xunto con unha dimensión tamén internacional do seu traballo. O título unha traducción un tanto libre sería Páxaros flotando, que é a idea que ten do ballet contemporáneo. Se nos fixamos, os danzantes do ballet andan sempre en cuclillas e parece que están suspendidos no aire. Esta foto pintada, donde aparece unha escultura que representa unha bailarina, parece que está suspendida do aire, e se nos fixamos na parte esquerda hai un paxaro flotando. Ela percibe que as bailarinas e os danzantes de ballet causanlle a elas esa mesma sensación de cando executan as danzas de estar como flotando, suspendidos do aire. Just another crazy day.